Moi boa tarde de novo, Raquel. Moi boa tarde de novo, que o que podedes apreciar, aínda que a verdade é complicado porque a oleaxe deixa entrever cada vez menos desa punta do submarino, dese semisumerxible que, como dicíamos, nese traxecto de remolcado ao Porto de Camariñas quedou aquí xusto entre medias da ermida da Virxe do Monte de Camariñas e o fondo, xa vedes, a Virxe da Barca de Muxía. Durante o tempo que levamos aquí, ensinámosvolo en imaxes, podemos ver que hai 4 embarcacións ao seu redor, un buque de grandes dimensións, de aduanas, outro un pouco máis pequeno da Garda Civil e 2 lanchas neumáticas nas que hai, nunha delas alo menos, varios mergulladores que saltaron a auga en distintas ocasións, entendo que para seguir analizando a situación deste submarino, deste semisumerxible, e ver como abordar tanto o seu posible remolcamento, porque non pode quedar aí eternamente, senón como chegar a tallar, a ver o seu interior o antes posible, porque xa sabedes que aquí o tempo é ouro, calquera proba agora mesmo poderíase estar deteriorando. Lembramos precisamente que este narcosubmarino, presunto narcosubmarino, foi atopado ben pretiño ali na punta da barca esta mañán por un pesqueiro da zona de Laxe, que foi precisamente quen avisou ás autoridades. Eles estaban a faenar e atoparon, neste caso, o semisumerxible a frote, coa escotilla de primeiras, polo que nos din aberta, polo que se entende que xa non había ninguén no seu interior. Tampouco se había carga, o que si sabemos é que en algún punto, antes de que se afundira, sí que se achegaron, polo menos ata o buque pesqueiro, efectivos da Garda Civil que falaron con eles para tratar de abordar esta situación. A Garda Civil ten aberta agora mesmo unha investigación para esclarecer os feitos. Ata aquí xa se desprazaban dende a mañán a Unidade de Seguridade Cidadana, ou SECIC, e a Policía Xudicial da Garda Civil. Xa vedes que a situación non é sinxela, pero chegará a porto, nunca mellor dito, máis tarde ou máis cedo. Polo momento, é verdade que todos son suposicións, pero polo que nos decía a subdelegada do Goberno, todo indica que esta embarcación coincide, polo menos en características, coas 2 últimas empregadas polo narcotráfico para chegar a Galicia a lixos dende Sudamérica. Todo está agora mesmo por esclarecer, pero polo momento o que vemos é que siguen traballando para tentar precisamente saber que foi o que pasou, que máis podemos sacar, que datos nos pode dar esta embarcación para saber exactamente como está a situación agora mesmo do narcotráfico en Galicia, que polo que estamos vendo nos últimos anos repunta sobre todo con este tipo de embarcacións cada vez máis novidosas. Pois moitas grazas, compañera, grazas polo esforzo tamén, porque agora mesmo sí que vemos en sinal, en directo, vese perfectamente esa embarcación prácticamente afundida na súa totalidade, a pesar das inclemencias meteorolóxicas. Graciñas polo esforzo para que poidamos ter esta imaxe. Estamos vendo tamén, pois, nas inmediacións a Garda Civil, que non sei exactamente, intentando investigar, pero non sei que é o obxectivo neste momento dese achegamento á propia embarcación. Víctor, non sei que opinas? Sí, hai dous operativos. Agora mesmo vemos a un mergullador da Guardia Civil baixando, o equipo GEAS, chamase, equipo de buzos especializados. Por unha banda a Guardia Civil, por outra banda veemos aí un pouco máis longe a vigilancia aduanera. Cada un ten a súa embarcación principal e a súa embarcación auxiliar, estamos vendo nesas imaxes. Agora mesmo está a Guardia Civil traballando a carón do narcosubmarino. Sí, parece que non, pero fai mal tempo, hai moi mala mar. Como se mova a embarcación da Guardia Civil. Hai moi mala mar, é unha condición. Agora chamábame unha persoa dali da zona de Camariñas que decía que como non actúen rápido, que vaya peor encima da mar, van a ter problemas. Pero bueno, sabemos que eles están facendo todo o que poden, tanto a Guardia Civil como aduanas. Pois traballan contra reloxo, estarán agora mesmo traballando. Comunícanme, Raquel, penso que podemos ter comunicación de volta porque parece ser que temos unha última hora precisamente relacionada con este tema que estamos abordando.
Así é, levan durante toda a mañán, obviamente, con un secretismo amplo, porque as investigacións así o requiren, pero acábanos de chegar o comunicado oficial da Garda Civil, precisamente da operación que se está a facer aquí na ría de Camariñas, onde nos confirman que era en torno ás 9 da mañán, onde se recibía ese aviso na central da localización desta embarcación semisumerxible á entrada da ría, que foi precisamente realizada polo barco pesqueiro María Cristina, o que agradecen ademais a súa colaboración, que ten base no porto de Laxe e que era o que procedía a remolcala. É verdade que ata aquí se achegaron eses efectivos da quinta compañía, o que falábamos do USECIC e da Policía Xudicial para asegurar a zona e coordinar as labores de investigación e de rescate, pero foi precisamente no transcurso desas operacións cando o narco submarino, o presunto narco submarino, se partiu en dous. A proa, que agora sí xa o sei, a que permanece a frote e que sexa posiblemente onde se albergaban os depósitos de combustible, e a popa, que é a que inclúe a sección do motor, a que está afundida debido ao seu maior peso, pero é que a parte afundida non se atopa xunto á sección flotante, estiman que podería estar a unha distancia de entre 100 e 200 metros. Como ben falabades aí no plató, están agora mesmo os GEAS, o Grupo Especial de Actividades Subacuáticas da Garda Civil, tratando de localizar e refrotar esas partes afundidas. Continúase tamén evaluando da mellor maneira posible como recuperalas e trasladalas ao porto de Camariñas. Pero para que vexades, compañeiros, non é só que se afundira, senón que directamente hai dúas seccións diferenciadas deste semisumerxible que van a ter que ser refrotadas a frote e que están, xa vedes, separadas. Pois moitas grazas, compañeira. Parece ser que a embarcación rachou pola metade e isto complica aínda máis as tarefas de investigación. Vemos as autoridades traballando nisto a contrarreloxo, como comentaba Víctor, ademais cunhas condicións do mar bastante pouco favorables. Estaremos moi pendentes de como avanza esta investigación.